Chámome Ángel Calvo Abad, son o presidente do club deste club, da Sociedade Deportiva Pena da Revolta, unha sociedade que comenzouse a fundar no ano 75, no 76 fundouse unha xunta directiva, desde aquel tempo foise mellorando, que empezou con este foso, como estades vendo, un foso con un robot naqueles tempos, hoxe consta de dous fosos, con 15 máquinas cada foso, para foso olímpico, e un campo de Compasport de 8 máquinas. Tamén temos un campo de referencia en IPSC, con 29 campos, no cual se albergan as millores competicións a ámbito nacional. Nos fixemos xa bastantes campeonatos a nivel autonómicos e sociales. Contamos tamén con unha galería de precisión de 25 e 50 metros. Hoxe contamos con un volumen superior aos 750 socios e dividido en todas as modalidades, claro está. Temos, sí, é verdade que estamos moi orgullosos, no cual albergamos xente de aquí de Galicia, de toda Galicia, temos socios de Asturias, temos a socios de León, temos algún do País Vasco e incluso temos socios de Madrid.